Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información nesta xornada de martes, día 24 do mes de marzo. Hoxe lles imos a falar tanto na radio como na televisión de Cerceda de un corte de novo de suministro de agua por mantenimento que haberá en Meirama, saberemos cando e donde. Falaremos de un pleno ordinario, corresponde este próximo xoves a pleno ordinario, a partir das 9 no Salón de Plenos da Casa do Concello. Esta fin de semana terá lugar a actuación de Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre. Falaremos tamén do que aconteceu na xornada de onte, nesas xornadas sobre novas oportunidades laborais Activa Verde. Miraremos unha reportaxe. Tamén falaremos da escola infantil que ten aberto plazo para solicitude de nova plaza ou de renovación. Aínda quedan plazas para o partido de baloncesto. Falaremos tamén de un control de cobertura de telefonía móvil. Se solicita aos veciños que participen para saber se a cobertura de telefonía móvil está ben en todo o concello. O Parque Acuático abrirá o día 10 de xuño con novas tarifas e tamén o Concello estuda unha taxa para a piscina de A Silva. Falaremos de campamento de verán que o Concello xa está preparando para a conciliación para este verán e ademais virá con a ampliación de datas. E falaremos de unha exposición que aínda poden ver sobre a Vía Verde. Xa se presentou a Festa da Pandeireta das Encrobas, saberemos cando vai a ser e como, e tamén falaremos de mantenimento das estradas no Concello de Cerceda e tamén de novas actuacións. Incluso a Xunta reforzará o firme na carretera AC 409 en Cerceda. Desas obras falaremos da recollida de lixo voluminoso que toca este venres, último venres de mes, e tamén de orientación e asesoramento que poden acadar no centro de día. No tempo, para mañán temos entrada dunha fronte que levará a ter mañán nubes e posibles orballos canto máis ao norte da comunidade e, como decíamos, remataremos o informativo falándolles do tempo. Agora imos a saber xa o que nos depara a información. Como decíamos ao principio, haberá un corte no suministro de agua da traída mañán mércores, día 25, que vai a afectar a Meirama. En concreto, vai a afectar o Esperón, a Meirama, a Seoane, a Piñeiro, a Cortella e zonas limítrofes. Así xa saben que mañán pola mañán, dende as 9 ata a 1, haberá un corte de suministro de agua da traída na zona de Meirama. A empresa concesionaria Espine Delfín, pola mellora das instalacións e de suministro, fará ese corte de agua mañán mércores, día 25 pola mañán, de 9 a 1, e que afectará ao Esperón, a Meirama, a Seoane, a Piñeiro, a Cortella e zonas de arredor, así que teñan precaución cos electrodomésticos que precisan de agua, por exemplo, para que non se estropee. Máis temas, falamos de un pleno ordinario. Este xoves que ven corresponde a pleno ordinario e será no Salón de Plenos da Casa do Concello a partir das 9 da noite. Un pleno no que haberá a dación de conta de decretos da Alcaldía, haberá o apartado de mocións, de rogos e preguntas. Poden seguilo en directo tanto na radio como na televisión de Cerceda e, se queren, presencialmente no Salón de Plenos, na terceira planta da Casa Consistorial. máis temas, falamos da actuación que haberá esta fin de semana de Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre. En concreto, este sábado que ven, día 28, a partir das 8 da tarde, no Auditorio Municipal de Cerceda, actuará, como xa dixemos, Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre. Poden inscribirse a través dun formulario que atoparán na páxina web do Concello. As plazas son limitadas e teñen preferencia os empadroados na casa. Os empadroados no Concello terán prioridade. O resto é gratuito e todos teñen que anotarse a través dun formulario que atoparán na páxina web do Concello www.cerceda.org ou nas súas redes sociais.
Onte tivo lugar no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo, unhas xornadas chamadas Conectando Persoas, Empresas e Emprego a través do programa Activa Verde. Uns 100 participantes poideron achegarse ás empresas representadas, coñecer de primeira man as súas necesidades laborais ou demandas de postos de traballo específicos. Estiveron presentes, ademais do público, demandantes de emprego, etc., estiveron presentes empresas con moitos empregados, máis de 1000, como no caso de Malasa. Tamén estiveron representantes de Sogama, do Grupo Lence, a través de Leima, de Reneimar, de Alquiler Reneimar de Carballo, ou do Grupo Cerceda Sol, que tamén estivo con 2 representantes. Estiveron presentes sindicatos ou a Federación Española de Gandeiras, Somos Terra, representada pola cercedense Isolina Raña. O obxectivo foi o de achegar as persoas que buscan emprego ás empresas. O acto foi aberto polo alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que insistiu na aposta de Cerceda polo crecemento empresarial que redunde no benestar dos veciños. Imos a ver unha reportaxe coa intervención das empresas, principalmente primeiro do alcalde que presentaba o acto e despois da parte das empresas. Estamos aquí dentro do que van sendo unha gran colaboración entre distintas partes, non? Entre distintos axentes sociais. Cando falamos de emprego, é fundamental a participación privada, é fundamental o impulso das empresas, desde logo dar a man coa administración tamén para facer iniciativas deste tipo, e despois o valor humano que poden aportar todas as persoas que opten ese emprego, que son uns empregos que teñen que ser necesarios tanto para uns como para outros, non? Ao final, o mercado laboral móvese por unha cuestión de oferta e demanda, e por iso estar o máis formados posible é algo moi favorable. Nós facemos sempre unha aposta polo emprego, é un modelo de concello que se ven vertebrando así nas últimas décadas, que obviamente dá espacio para o interese privado, para o beneficio, o cal é totalmente lexítimo, pero tamén dá espacio para esas cuestións vinculadas co emprego, vinculadas coa sostenibilidade, cos ingresos públicos, que ao final tamén son fundamentais para o concello para facer políticas públicas. Nese sentido, en Cerceda está aparecendo un escenario que eu creo que é esperanzador, non? Hai 2 empresas moi importantes ampliando a súa actividade agora no polígono industrial do Acevedo. Hoxe acompáñanos aquí Teri Campos, de Protocolo de Sogama, que están neste momento executando unha planta de reciclaxe téxtil que supoño que entrará en funcionamento cara a finais deste ano 2026, e despois algo moi importante é o nó de conexión. O nó de conexión que vai á subestación de Meirama, que en principio gañou esa central hidroeléctrica que se vai ubicar previsiblemente no lago das Encrobas, e que é o primeiro nó de conexión que sai en concurso de transición xusta, que é moi importante. O primeiro concurso de transición xusta que se dá en Galicia e no territorio do Cerceda. Sabedes que tamén pechou unha central térmica nas Pontes, e nós tamén fixemos sempre esa reivindicación, o feito de que as centrais térmicas pecharon en lugares moi concretos, nas Pontes e en Cerceda. Por iso, as primeiras liñas de axuda que saían con criterio provincial, cunha patente de corso para toda a provincia, sin distinguir as zonas máis afectadas, era algo que xeraba o noso rechazo, xeraba o rechazo particularmente tanto do Concello de Cerceda como do Concello das Pontes, pero nese sentido tamén hai que decir que programas que salen ao abeiro desa transición, como ven sendo esta Activa Verde da Xunta, ou as últimas liñas que sacaron con 40 millóns de euros a repartir para proxectos industriais, para proxectos empresariais, concretamente no territorio das Pontes e da Cerceda, tamén merece o noso aplauso e o noso recoñecemento, e así o queremos facer. Poñer eso en reivindicación e despois, sobre todo, o que vimos a facer aquí, aproveitalo. Eu a miña maior felicidade sería se este tipo de iniciativas acaban sendo productivas tanto para as empresas, para a iniciativa privada, como para todas aquelas persoas que buscan emprego e que ademais buscan un emprego de calidade. E vou dicir algo, cando falamos do modelo do Cerceda e algúns se preocupan porque poida haber industrias que sexan agresivas, que sexan un drama para o futuro, un drama para o futuro sería que non houbera reindustrialización, que nun terreno onde se xerou tanta riqueza coa central térmica, unha vez que pecha, que non houbera alternativas industriais e alternativas de produción enerxética que permitiran seguir creando riqueza e seguir creando emprego. Por iso,
A nosa aposta está moi clara e o que queremos con este tipo de iniciativas e colaborando tamén con elas é que ao final que se poida aproveitar e, insisto, que sexan beneficiosas para todas e para todos, nada máis que engadir de momento. Bueno, moitos dos que están aquí, porque ao final eu son de Cerceda, de Xesteda, xa me coñecerán. Eu son gandeira, son presidenta da Asociación de Empresarias Rurais, a SER, desde fai un par de anos. Coincido como decía o alcalde, no rural, se non hai desenvolvemento empresarial ou oportunidades de traballo, non vai haber xente que queira vivir no rural. Desde a asociación que nace no 2009, o que intentamos é poñer en valor, facer cousas como estas, crear redes, crear oportunidades para as mulleres que viven no rural. Sabedes que Sogama é unha empresa público-privada, está participada hoxe no 55% pola Xunta de Galicia e no 45% restante por Naturgy. Esta é a empresa matriz. Estamos integrados nesta empresa un equipo de xestión que está conformado fundamentalmente pois por economistas, por enxeñeiros, sobre todo de minas industriais, juristas, comunicación, prensa, que somos así unha rara avis, porque, claro, todo o staff está conformado por técnicos, e logo, bueno, pois todo o staff de secretariado. Desde aquí, desde a empresa matriz, estamos coordinando a actividade global desta empresa pública. Esta empresa pública está conformada por un complexo medioambiental que coñecedes, vale? Que está aquí ubicado en Cerceda, xunto cunha rede de 37 plantas. Hoxe en día chegamos a transportar por tren máis ou menos o 57% do total de residuos que xestionamos no complexo medioambiental. Entre postos directos e indirectos xeramos máis de 1000 postos de traballo. Reneimar é unha empresa que está ubicada en Carballo. É unha empresa con base familiar, levamos 31 anos no mercado, iniciaron os nosos pais, aínda que siguen en activo con nós, agora estamos máis ao frente meu irmán e eu. E eu sempre digo que de cara a traballo temos moita sorte, porque, como decía Isolina, tamén formamos parte dunha asociación con 65 empresarios, e o que máis se escoita nos últimos anos é a carencia de personal. Pero Reneimar, non me preguntedes por qué, non temos tanta carencia de personal. Falaba hai un pouquiño que o que menos tempo leva un ano, pero o que máis tempo leva con nós leva 31 anos. Entonces, temos moita sorte de ter esa gran plantilla, formámola 15 personas, aínda que si agora necesitamos incorporar 2 postos máis de traballo, non temos esa problemática que ao mellor escoitamos noutra xente. Bueno, nós somos Grupo Lence, que a priori pode ser un pouco descoñecido, non, este nome, pero seguramente que a marca Leima e Río de Galicia vos sona un poquinho máis. Bueno, nós facemos procesos de selección de moitos tipos, vale? Temos incorporación a través de procesos de selección normal, no que, bueno, facemos un filtro telefónico primeiro, logo unha entrevista e demais. Tamén a través de prácticas, tanto de prácticas FCT como FP Dual. Somos cerca ahora mismo de 1.100 empleados, independientemente de la fábrica de México, que tenemos otra fábrica en México con más de 200 personas, y la necesidad es constante. Nuestros puestos de trabajo que necesitamos más recurrentes, lógicamente carpintería. Tenemos un problema de que no hay relevo generacional, tiramos siempre por la contratación también a través de FP Dual, colaboración con todos los institutos, centros de formación, pero bueno, falta gente para ese relevo generacional. Esto nos hace mezclar lo que es gente experiencia, la experiencia de la carpintería, que para nosotros es un gran valor, con gente junior a la que estamos dispuestos a formar. Tenemos que estar en constante retención de ese talento para que luego no se nos vaya, porque nuestra ubicación también es un hándicap. La mayor parte de la gente viene de Coruña y el desplazamiento es dinero, el tiempo es dinero, y entonces hay que estar en constante retención y haciendo beneficios para los empleados para que no se nos vayan.
Y luego tenemos otra serie de fábricas que no son tan conocidas, como es la de metal, que también está aquí en Cerceda. Tenemos cristalería, tenemos la nave de logística, y entonces son convenios y vacantes muy, muy, muy diferentes. Necesitamos soldadores, necesitamos pulidores, gente para lacado, pintores, tanto de madera como de metal. En la nave de logística, pues también mozas de almacén, carretilleros, de todo tipo. Desde o Grupo Cerceda Sol, o interés en participar nesta xornada é precisamente trasladar que vivimos, as empresas do rural vivimos nunha situación na que hai traballo, pero que non temos personal cualificado. O feito de ter unha empresa no rural, sobre todo nós en Queixas, nin siquiera estamos no polígono, que é outro hándicap. Parece que non, só hai 5 km de diferencia, pero eu noto moitas veces cando a xente busca traballo, onde estades? No polígono? Non, estamos en Queixas. Pero iso xa queda máis tal. Aí non teño un compañeiro que me leve, aí non podo coordinar con outra xente. O sea, é bastante complicado buscar traballos adaptados a xente que non vive en Cerceda, pero que tenga cualificación, porque o problema é que non hai cualificación na zona. Eu refírome, sobre todo, a técnicos de estudios de obra, xente que este cualificada para facer presupuestos, para presentar licitacións, tanto no sector da construcción como ca administración pública. Por exemplo, eu levo na empresa 24 anos, o feito de eu vir para esta empresa era porque meu pai necesitaba personal para licitación cas administracións públicas, para licitación de recollida de residuos. Fai 30 anos non encontrou personal que quixera traballar nesta zona e a día de hoxe eu sigo sin ter relevo. O sea, se eu fallo, pode decir aquí David, se eu fallo, as licitacións digamos, na nosa empresa, pois habría un pequeno problema. Eu o que vexo é que, por exemplo, nos postos de traballo, unha gran problemática no noso sector, que é o da construcción, é que hai postos especializados aos que realmente non hai nin siquiera unha formación, unha FP, por exemplo, ou outro tipo de formación, como pode ser pois, simplemente o posto de operario de maquinaria, por exemplo, de construcción, o sea, unha pala, unha retroexcavadora, tal. Son postos de traballo que eu vexo que, o sea, non vexo un rapaz xoven hoxe en día nunha máquina como, por exemplo, estuve eu cando empecé con meu pai. Os tempos son máis difíciles porque as empresas necesitan ser competitivas. Antes, bueno, mencionaba aquí a compañeira que antes sempre tiñas un rapaz que quería aprender nunha máquina, pois incluso viña, non vou dicir polo calvo, non? Pero, o sea, que había un interés de poder aprender e tal. Eso cambiou moito. E aparte, son postos que entran en un riesgo considerable e que non son... E, bueno, vexo que nos, por exemplo, pois si temos moita demanda, o sea, todos os días nos chegan solicitudes de presupostos para diferentes obras de empresas que nin coñecemos, pero que eu vexo que están desesperadas por sacar as obras adiante e que non hai ese tal. E, bueno, máis que nada, é un dos grandes problemas que vexo é ese, que hai postos aos que todavía pois, non hai unha formación como pode haber noutros postos pois, os que se mencionaron aquí, como pode ser un carpinteiro, que tes un FP, e a albañilería pois, tamén é outra das que está aí, eso que agora os procesos se melloraron moitísimo, o sea, hoxe en día unha máquina, nas máquinas que eu anduve, as que hai hoxe en día, pois, a ergonomía é totalmente diferente, e é unha das cosas que vexo máis problemáticas, polo menos no noso sector. Pois ben, continuamos co informativo para falarlles agora da escola infantil, da gardería, porque ata o próximo 15 de abril continúa o prazo aberto para solicitar a renovación ou nova praza na Escola Infantil Os Pillabáns para o próximo curso 2026-2027. A documentación precisa que se debe de axuntar xunto co modelo de solicitude é a que se acompaña na documentación que poden atopar na páxina web do Concello www.cerceda.org na sede electrónica do Concello ou poden atopala na planta baixa da Casa Consistorial, no rexistro polas mañáns de 9 a 2. Se queren ter máis información, pois tamén poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais
na terceira planta do Concello ou por teléfono no 981 68 60 68. Pero lembren que ata o 15 de abril hai de plazo para solicitar nova praza ou renovar plaza na Escola Infantil Os Pillamans de Cerceda, que ademais xa comeza ca ampliación realizada. Sigue habendo aínda prazas para o partido de baloncesto para xóvenes ata 18 anos que o sábado, día 11 de abril, o Concello, en colaboración co equipo Básquet Coruña, volve a invitar a xóvenes de ata 18 anos a ver o partido de baloncesto entre o propio Básquet Coruña e o Obradoiro de Santiago, ambos loitando para ascender a máxima categoría, voltar a máxima categoría da Liga Baloncesto, a Liga ACB. O Básquet Coruña vai primeiro e o Obradoiro de Santiago vai segundo. O partido será ese sábado 11 de abril ás 7 da tarde no Coliseum da Coruña. A inscripción é gratuita, poden facelo a través dun enlace web que atoparán na páxina web do Concello en www.cerceda.org ou nas súas redes sociais. Se teñen algunha dúbida, poden chamar o teléfono do Concello 981 68 50 01. Por outra parte, falamos agora de un control que se pretende facer dende o Concello en canto á cobertura da telefonía móvil. O Concello de Cerceda chama a colaboración veciñal para detectar as zonas do Concello que carecen aínda de cobertura, de boa cobertura 4G ou 5G. Cobertura de telefonía móvil. Deste xeito, o Concello insta as persoas residentes ou con actividade empresarial no Concello que non dispoñan desta cobertura, pois que o comuniquen. O plazo para a recollida destas incidencias remata o 12 de abril, polo que toda a veciñanza interesada en contribuir poderá facelo chamando o teléfono do Concello 981 68 50 01. Aí teñen que chamar para deixar constancia donde non teñen cobertura no noso Concello de telefonía móvil, tanto 4G como 5G. O obxectivo é garantir que todos os habitantes de Cerceda dispoñan dun acceso digno e de calidade ás telecomunicacións. Mais temas, o Parque Acuático vai a abrir o próximo 10 de xuño e vai a facelo con novas tarifas. Incluso tamén está en estudo unha taxa para a piscina municipal da Silva. O Parque Acuático de Cerceda vai a reabrir o 10 de xuño, que é mércores, e chega con algunhas subidas de precios nas tarifas, como xa anunciamos en anteriores informativos. As subidas rondan os 2 euros por entrada, salvo a de nenos ata 4 anos que non se tocará, seguirá sendo igual. O incremento dos abonos é proporcional tamén a esa cuantía, donde se diferencia o público en xeral, as familias numerosas, e en ambos os dous casos, tamén os máis pequenos, non se lles tocará. Tamén os abonos semanais tamén se modificarán, etcétera, etcétera. Eso será para a nova apertura do Parque Acuático. Dende o Concello de Cerceda tamén sinalan que a actualización de precios é a primeira que se leva a cabo de fai 4 anos. O Parque Acuático, lembren, pechou a pasada campaña con gran éxito, con máis de 136.000 visitantes. O Concello tamén está valorando a posibilidade de poñer unha taxa polo uso da piscina municipal descuberta da Silva. En este caso, o que se pretende ademais que teña especial distinción para os veciños do Concello. Esa intención por parte do Concello se está valorando a posibilidade de poñer tamén unha taxa polo uso da piscina municipal descuberta da Silva, distinguindo aqueles veciños do Concello de Cerceda. Máis temas, agora falámoslles, aínda que queda tempo, pero xa vamos anticipándolles que o Concello volverá a organizar o campamento de verán para nenos e nenas e así tamén conciliar a vida familiar e laboral. O Concello de Cerceda xa está programando e organizando o futuro campamento de verán que voltará a ser na Silva e en Cerceda, 2 campamentos para nenos escolarizados ata 14 anos. Ofertaránse varias quendas e como novedade este ano vanse a ampliar os días de campamento para así dar solución á necesidade de conciliación da vida laboral de moitas familias cercedenses.
O horario seguirá sendo polas mañáns de 9 a 2, aínda que lembren, hai outro horario especial ata as 3 da tarde, con xantar incluído. Existe a posibilidade, insistimos, dese horario ampliado. Van a realizar actividades, xogos, aire libre, manualidades, incluso visitas ao Aquapark, e terán a media mañán merenda. En Cerceda será no Centro Cívico e na Polideportiva, e na Silva será no local social e no colexo. De momento xa se está preparando. Recordamos que aínda poden ver, se o desexan, esa exposición sobre a Vía Verde que atoparán na estación, no albergue da estación enfrente na parroquia de Queixas. Unha exposición que repasa en detalle as rutas da Vía Verde Compostela Tambre Lengüelle que pon en marcha a Diputación da Coruña, que comunica nestes intres Cerceda con Oroso, atravesando Tordolla e Ordes. Está xa tamén a bo ritmo as obras para comunicalo con Santiago de Compostela. Mais temas, falamos da Festa da Pandeireta das Encrobas. Xa se deu a coñecer na xornada de onte a Festa da Pandeireta das Encrobas, que vai a ser o sábado día 11 de abril. Sábado 11 de abril terá lugar a 17ª Festa da Pandeireta de Encrobas. As pandeireteiras de Encrobas organizan un ano máis un evento que terá lugar en Pontoxo e que comenzará a partir da 1 da tarde coa sesión Vermú, para dar paso a un xantar popular a base de xamón a feira, polvo, churrasco, bebida, postre e café. O precio vai a ser de 35 euros por persoa para as socias e de 40 para as que non sexan socios. Para retirar os tíckets, pois poden chamar ao teléfono 696 877 562 ou con calquera das membros da Xunta Directiva das Pandeireteiras de As Encrobas. Aí poden retirar os tíckets. Tamén, como grupos invitados, teñen como grupos invitados, en este caso, a o Son Daqui, Algareo, Ardevento, Embruxo, a Requinta de Maia, Cantareiras do Naval, Contiños da Feira, Sementes do Arte, Troileiros de Lesta e os grupos locais Pandeireteiras de Xesteda, Folque Ruada, San Martiño de Cerceda, os Irmáns de Mirama e as anfitrionas as Pandeireteiras de Encrobas. Para todo velo, organizado polas Pandeireteiras de Encrobas, colabora a Diputación e o Concello de Cerceda. Pois agora imos a falarlles de mantemento de estradas e novas actuacións en Cerceda en canto ao reforzo do firme e arranxo de estradas. O Concello de Cerceda está programando diferentes percorridos por parte dos técnicos para comprobar o estado das estradas e as necesidades máis urxentes ca chegada do bo tempo. Se vai actuar rápido tapando baches como algúns que afectan, por exemplo, a Avenida da Coruña, que se vai de novo a arranxar canto antes. Tamén se vai a mellorar o firme na rampa que rodea o Centro Médico de Cerceda. Seguindo co mantemento das estradas, estes días se vai a proceder á limpeza das zoas afectadas polo levantamento de grava ou pedras tras o paso do rally da Coruña polo noso concello. Por outra parte, a Xunta deu luz verde tamén a licitación do arranxo e mellora do firme da C400 dende a rotonda do transformador no Acevedo ata o límite con Ordes, unha estrada que xa está deteriorada polo intenso tráfico a tenor dos camións e dos vehículos pesados polo polígono industrial. Estas son obras inmediatas. Na Avenida da Coruña taparánse baches que en este caso afectan a rodadura, pero tamén o Centro Médico ao redor vanse a arranxar a rampa de acceso e de circulación alrededor do Centro Médico de Cerceda, entre outras, xa que se fará unha valoración do estado actual das estradas de todo o concello. Mais temas, falamos agora de recollida de lixo voluminoso, porque o Concello presta este servicio de recollida de residuos voluminosos que son aqueles que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño, polas súas características. A recollida realízase os últimos venres de cada mes. Este venres que ven, día 27, corresponde e deberán depositarse o día anterior da recollida, ou no seu caso, antes das 7 da mañán do mismo día, quedando totalmente prohibido depositar os residuos voluminosos con máis antelación. Para facer uso deste servicio deben de chamar os teléfonos
que son da empresa concesionaria, o 981 69 30 72 ou o teléfono móvil 616 167 131. Tamén lle falamos do Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda, que está organizando un proxecto comunitario de orientación e asesoramento dirixido a familiares de persoas maiores dependentes. Este proxecto comunitario ofrece orientación, asesoramento e apoio psicosocial a familiares de persoas maiores dependentes para mellorar a súa calidade de vida e facilitar o coidado no fogar. Incluye información sobre recursos, formación en coidados, acompañamento emocional e xestión de axudas para reducir a sobrecarga do coidador. Se basa principalmente en saber escoitar, apoiar e acompañar. Si queren utilizalo, teñen que pedir cita previa no teléfono 981 68 5209, que é o teléfono do Centro de Día de Cerceda. En canto tempo, para mañán mércores, unha fronte pouco activa vai a rozar o norte de Galicia, deixando, pois, canto máis ao norte da comunidade, máis nubes e posibles precipitacións. É dicir, pode haber incluso mañán na zona norte de Galicia que rozará Cerceda, o noso concello, onde haberá alternancia de nubes e claros, e podería haber algo de nubosidade que deixaría algún orballo, especialmente canto máis á tarde. Os ceus van a estar, canto máis ao sur, máis abertos. As temperaturas mínimas non terán cambios, seguirán sendo frescas, mentras que as máximas sufrirán un moderado descenso, polo que tamén van a ser frescas, especialmente canto máis ao norte, debido a eses ventos que soplarán do nordés, que poden ser fortes no litoral. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo, nada máis. Mañán voltamos, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.